tecnoloxías LED, pero prácticamente xa o estamos facendo a nivel global. E que lle podemos dicir a alguén que vai construir unha casa de cero que pode ter en conta? Bueno, o primeiro de todo que o sol quenta. Entonces, é fundamental intentar recuperar aquelas cuestións do pasado que son interesantes, como, por exemplo, esas galerías, non? A elección de materiais tamén é moi importante. Se poñemos fachadas cara ao sur de pedra, xogamos con a propia inercia térmica da pedra. Por lo tanto, poñéndoas ao sol se nos quentan e poñéndolas á sombra se nos enfrían. Forrada, forrade. Mire que nos custa os galegos, Rocío, falar de cartos, dos nosos. Do que cobramos, do que temos no banco. Da carraxe. Pero se dos demais, canto cobra, canto ten no banco, gusta máis, por que queremos saber? Queremos asexar. Bueno, xe facémonos unha pregunta. É posible aforrar? Pois mirad, hai uns datos. Hoxe imos meter, somos uns caraduras. Veña. Nas contas dos bancos de todas e todos vos. Pa diante. Tranquilos, tranquilas, que é unha media que fai o Banco de España e o Instituto Nacional de Estatística. E imos ver por provincias quen son os máis aforradores e os menos. E sinto dicirvos que os máis aforradoriños somos os de Lugo, porque mirade, os lugueses temos unha media de 33.240,50 no banco, É verdade que Ourense case podemos falar de empate técnico, 33.094 euros nas contas correntes de media, atención, e a Coruña non anda moi lonxe, 31.844 euros de media. Son cantidades importantes, Que pasou por Pontevedra, Dios mío, que Pontevedra quedastes aí un pouco abaixo. Non chegades aos 26.000 euros. Non vos preocupedes, que xa vos digo, estamos falando de medias e cada un, Rocío, fai o que pode, ten o que pode. É verdade. E mentras vayamos chegando, como dicía a miña avoa, mentras a manta cubra o pé, non vai moito frío. Hai que ir tirando, oiches, pero tamén che digo, Espiño, so desos de Lugo os máis aforradores, Hai que ver, neno. Apretaos. Estamos falando de que Lugo é a 8ª provincia de toda España máis aforradora. Ollo o dato. E claro, nos queremos saber que o que fan para aforrar, para nos aprender os das outras provincias e coller esos truquiños. Por qué? Por que teñen tantos cartos? Pois porque aforran. Eso dende logo. Tamén porque non se hipotecan. Eso é importante. E porque teñen as súas propiedades pagadas. Co cal, o que gañan, pois vai ao peto, e iso sempre vai sumando. E tamén hai un dato a ter en conta, que é un gran factor, que é verdade que moita da poboación de Lugo son persoas maiores, e ben o sabedes que en canto a forrar as persoas maiores, sabedes ben como facelo. Ouro, carto, mira Lugo a provincia e aquí hai diñeiro. Afórrase moito en Lugo, sí ou non? Habrá quen aforre e habrá quen non. Diz que sí, a provincia galega máis aforradora. Habrá algo de todo. Lugo é a provincia de Galicia na que a xente máis aforra. Vostedes sabíais? Non. Pois non o sabía, agora teño información que hai moito dinheiro, según eu. Cadra vos ca realidade ou non? Que na conta corrente de media hai máis liquidez. A ver, unha resposta breve, sí ou non? Sí. Sí? Sí. Sí, van 2 de 3. Eu penso que sí. Pleno, Lugo é a máis aforradora, creen niso? Bueno, nunca o pensei, pero é posible porque ten bastante zona rural, a xente do rural normalmente, bueno, creo que foi aforradora. Non, é que haxa cartos, pero bueno, Sí, dixe, disfruto deles, mas tamén podo aforrar algo tamén, entonces dentro disso é boa cousa. Que miraremos máis os precios, miraremos máis onde compramos. Foi capaz de aforrar, é capaz de aforrar ou? Sí? Sí. Teño algo gracias a que soupen administralo ben, a miña filla o sabrá. Entre a xente da tua idade é común aquí na provincia de Lugo, xente nova e que poida aforrar? No, xa te digo que non. És unha excepción. É unha excepción fijo. Dinos tamén que outra das claves é a xente aquí en Lugo non se quere expoñer iso a grandes hipotecas, a grandes créditos. Claro, porque hoy en día, tal como está la vida, los precios, los trabajos, ¿quién se arriesga hoy? Bueno, depende. Eu ahora mismo estou arriscando montando un negocio. Así que... Falando de produtos financeiros, un negocio... Que risco. Así que, pero bueno, por eso mismo ahora hai que mirar de forrar todo, para poder salir adiante. A man moi solta non a tes. Claro. Eso de despilfarrar non. Paso ben, non me perdo nada, pero disfruto. Non te privas, pero... Un ollo. O ollo é importante a hora de aforrar. Moi importante. Isabel asume riscos, pero dentro de un mes e pico abre a súa lavandaría de autoservicio en Outeiro de Rei. No, aquí en Lugo. Aquí en Lugo, aquí en Lugo. Veña Isabel, asumindo riscos pero de futuro.
As exhibicións dos corpos de seguridade, en concreto esta da Garda Civil, sempre traen a moitísima xente, pero que hoxe falamos dunha exposición un pouquiño diferente, non? Estamos aquí por un bo motivo. Julio González, que tedes aquí? Facemos dúas exhibicións ao ano, unha no primeiro semestre e outra no segundo. Esta en concreto pois ten un fin solidario. Os rapaces han ido pois traendo pois produtos non perecederos e ao fin é entregalos a partir de mañán a través de Cáritas. O que vexo é que este